O Parque Tecnolóxico de Galicia acolleu a presentación dos proxectos seleccionados no campus de Ourense na 7ª edición dos premios Incubi Emprende e na 3ª edición dos Incubi Avanza, convocados pola Universidade de Vigo e nos que a Tecnópole colabora cedendo espazo no seu niño de empresas durante un ano os 3 proxectos gañadores. En concreto, estes son aproveitamento de recursos forestais, impulsado polo ingresado da Escola de Enxeñaría Industrial Juan José Gil, Reivindicarte, promovido por Violeta Pérez, estudante da Facultade de Ciencias de Educación de Ourense, xunto a Sabela Pindusa Martínez e Jorge Barandela, e Biolux, unha idea procedente de estudantes da Facultade de Ciencias e representados por Daniel do Campo, xunto a Aida Otero e Borja Fraguela. Os obxectivos dos premios Incubi Emprende son fomentar o espírito emprendedor entre estudantes e persoas egresadas da Universidade de Vigo a través dun concurso de ideas que proporciona a proxectos emprendedores dos 3 campus un programa de preincubación dun ano, mentres que os dos premios Incubi Avanza é ampliar durante un ano máis o apoio a aqueles proxectos empresariais máis viables e con potencialidade dos galardoados na convocatoria anterior.